Bueno, pues seguimos aquí en Vigo Debate hablando sobre la brecha salarial entre hombres y mujeres y las diferencias también, que los diferentes papeles que las mujeres juegan dentro de las empresas y también cómo tienen que desarrollar sus roles los hombres como padre de familia, como trabajador también al mismo tiempo. Cuando se habla, por ejemplo, y yo me imagino que vosotras tenéis la misma percepción, cuando se habla de conciliación de vida laboral y vida familiar, porque todos pensamos siempre en las mujeres y no solamente en los hombres. Quiero decir que también pueden ser los hombres los que se acojan a las reducciones de jornada para cumplir con sus labores dentro de la familia, ¿no? Pero yo creo que es una cuestión a nivel social que tal vez haya que empezar también a excavar ahí, ¿no? A tratar de hacerme ya en ese tema, ¿no? Sí, bueno, eu sempre di, eu creo que tamén é unha cuestión de valor dos propios traballos, ¿eh? Desde fai moitos anos levo dicindo, si pagaran o mesmo que te poden pagar polo mellor traballo do mundo, cuidar de unha persoa, seguramente estaría masculinizado. Es decir, isto non é unha causa, máis unha consecuencia, non? Porque é a propia causa. É unha cousa social de o ámbito privado e o ámbito público e o propio valor que ten cada un deles, non? Eu creo que é importante que sí que exista esa corresponsabilidade, pero creo que ten que ir acompañado como por unha valoración dese tipo de traballos e unha visibilización, porque moitas veces están ocultos e están dentro das casas, non? E, bueno, todo mundo sabemos que o valor que teñen esos traballos é incalculable. Por moito que intentemos cuantificarlo é incalculable a nivel de gasto social, de gasto de Estado e o propio valor que se aporta a propia familia, a propia economía familiar. Sí, claro. Eu creo que tamén é un problema de educación, ¿no? Educación, sensibilidade, ser racional, porque de feito, pues bueno, se está avanzando bastante en eso, ¿no? Pero antes os homens eran moi receptivos a sair o médico con neno, tal, ahora xa o están facendo, están collendo permisos de paternidade, cando costou moito que o colleran tamén, porque según o traballo que teñen, según a situación, entón, pues hai moitas formas de solucionar ese tema, porque seguimos con roles todavía, eu penso que ainda queda un tempo para tratar de igualar todo eso, entón é cando se conseguirá a realidade de igualdade total, vamos. De feito, eu no informe que elaboramos fixemos tamén unha alusión aos datos da enquisa do emprego do tempo e se constata como as mulleres seguimos empregando casi 4 horas e media o día en tarefas domésticas e de cuidados familiares fronte ás 2 horas 40 minutos que empregan aos homens. Entón, se isto trasladamos en xornadas de 8 horas, tamén nos é unha diferencia na inversión de tempo en estes traballos entre homens e mulleres de 84 días ao ano. Entón, estamos falando xa de cuestións que se sumamos todo isto a todo o que ven directamente, económicamente hablando da brecha salarial, pois ainda que queda moito por facer. Oye, que tal situados pensades que estamos dentro de Europa? A brecha salarial en España é maior que en outros, maior que a media de Europa, é menor. Eu teño aquí en o estudo da Unión Europea a fuente Eurostat de 2012. O término medio das mulleres da Unión Europea que gañaban aproximadamente un 16,4% menos que os homens. En España era un 17,8%, é dicir, maior. Pero bueno, a mí a verdade é que me sorprendeu algúns países. Finlandia 19,4%, Estonia 30%, non sei, por exemplo, en Reino Unido 19,1%, algúns países que pensábamos que, sobre todo, Finlandia, Suecia, bueno, Dinamarca, Suecia e Dinamarca están máis ou menos na media, pero países os que miramos dende aquí, dende España, pensando que, idealizándoos un pouco neste sentido de políticas avanzadas en materia de igualdade, sobre todo en materia laboral, e vemos que ainda lles queda moito que facer tamén, non? Sí, pero eses datos son é o valor da hora normal traballada, vale? Non é na brecha, incluímos todo, aí non se ten en conta nin a temporalidade nin os contratos a tempo parcial das mulleres, que é outro dato perfectamente a ter en conta, pero bueno, nos, por exemplo, dende UGT consideramos que tamén as outras variables hai que incluílas porque tamén influen e veñen determinadas polo mero efeito de ser muller. Agora, tamén estamos na cabeza en España en neses datos do Eurostat, en nos contratos a tempo parcial, España é o país da Unión Europea que ten a brecha salarial máis alta, que é un 33,5%. Entón,
Evidentemente, como decíamos ao principio, que non sei que non dixo das dúas compañeiras, si en España máis do 72% dos contratos a tempo parcial son desempeñados por mulleres, esta brecha se dispara encima nos contratos a tempo parcial, pois dobremente prexudicadas, claro, que estamos. Eso sí que con respecto aos outros países da Unión Europea, o noso país é o que está en peor situación. Esther, dende o sindicato CIGA, con estes datos que estamos poñendo en riba da mesa, como valorades tamén a presenza das mulleres nos consellos de administracións das empresas, é dicir, nos postos directivos? Porque estábamos falando da dificultade que ten que teñan as mulleres para incluso moitas veces acceder ao mercado laboral. Non falamos xa nin sequera de nas mesmas condicións que homes, que xa está claro que non, pero un posto directivo xa é algo moitísimo máis complicado, non? Sí, e de feito, pois a raíz de iso, de facer estudos de cada empresa e de elaborar os diagnósticos para facer os planos de igualdade, sí que reluce unha realidade diferente a que se viña denunciando, por exemplo, que era o tema da formación e da cualificación das persoas que traballan dentro das empresas, que eu creo que é rara empresa na que a cualificación media dos homes supere o das mulleres, e a medida que vamos collendo postos de maior responsabilidade, acentúanse máis. As mulleres están moito máis formadas que os homes, sin embargo, sigue existindo ese champegañento que fai que non podan seguir ascendendo. É verdade que o estereotipo asociado ás responsabilidades familiares e a dereitos de conciliación existe. Eu teño-me topado en empresas nas que teño escoitado comentarios como, bueno, ela cobra o suficiente como para acompañar o salario do seu home na casa. Isto teño escoitado nas empresas. Entón, claro, é moi importante tamén conseguir que as mulleres accedan aos postos directivos, porque confiamos en que iso vai acompañado dun cambio nesa cultura empresarial. Por lo menos certa empatía, non? Por lo menos certa empatía. Tampouco sempre se consigue, pero porque moitas veces se leva tamén a adopción desa masculinización ou a adopción dese tipo de roles para poder medrar. Entón, a cultura empresarial sigue sin tocarse, que é a clave. Pero sí que é verdade, e sí que é moi sangrante, e sobre todo, cando analizas os datos de salarios, en calquera empresa, se de verdade existe unha brecha de salarios ou non, nos postos directivos e na dificultade que teñen as mulleres para poder acceder a eles, incluso facendo traballo equivalente ou facendo traballo a esas persoas que están sendo retribuídas por él. Eu penso que dúas claves que son fundamentais. Un é a maior formación das mulleres. Hai máis mulleres tituladas universitarias que homes. E actualizadas, que é importante tamén, que siguen actualizando a súa formación. Sí, sí, sen embargo, máis complicación para acceder ao mercado laboral. Por outro lado, tamén outras claves é a masculinización, as que moitas veces se someten as mulleres para poder acceder a esos postos de traballo. Escoitábamos aí non moito tempo algunhas novas sobre mulleres que empezaban a congelar os óvulos para tratar de pospoñer de alguna maneira no tempo a súa maternidade. Eu penso que esa é a maior expresión da gravedade que ten esta situación, non? Ademais foi unha proposta dun empresario. Sí, dun empresario, sí, que yo pagaba él. En la corrida ten que decidir cando as mulleres queren ter fillos e cando non, vamos, iso xa é un despropósito, non? Está ben que unha muller queira facelo voluntariamente porque lle apetece, outra cousa é que che impulsen a él. Eu penso tamén que as mulleres ahora, pois, bueno, estamos traballando moito no empoderamento, que había moitos problemas porque as mulleres pensaban que non estaban capacitadas por moitas cousas, aínda que estaban formadas e tiñan cualificación e tal, daba un pouco de medo tamén polo sistema de traballo chegar a cargos de responsabilidade. Eu penso que ahora que xa está iso, xa está ben, que as mulleres saben perfectamente que poden facer o que queiran, que poden chegar a donde queiran, entón están preparadas para ele. Penso que o pouco tempo levará a que chegamos a ter unha igualdade nos postos de dirección. É o que penso, porque niso se ten que traballar tamén. Coincidides? Eu creo que falta moito. De feito, a mí chamoume moito a atención un dato. Analizamos as persoas que en Galicia cobran máis de 10 veces o salario mínimo interprofesional, que poden ser 7.000 euros, máis ou menos, e das 4.000 persoas que en Galicia cobran ese salario, só 600 son mulleres. O sea,
entendemos que esos salarios evidentemente están ligados a unos puestos de responsabilidad o de dirección importante. Entonces, creo que nos da todas esas pistas de que muy lejos estamos de que las mujeres lleguemos a los niveles que tenemos que estar, porque creo que capacitadas, eso, tanto a nivel de formación como de todas esas cuestiones, somos equiparables, pero en cambio no se traduce en los salarios ni en la ocupación de esos puestos. Esther, ¿coincides también con esta postura? Sí, bueno, yo veo un futuro bastante más negro. Yo veo muy difícil cambiar los pilares empresariales y creo que muchas veces incluso frenanse, autofrenanse carreras profesionales por lo que implica coller ese tipo de postos, ¿no? Que ando, luego en la realidad son requisitos que no son necesarios a nivel de horarios, a nivel de dedicación, a nivel de disponibilidad. Cando en realidad pode facerse as cousas de outra maneira, e hai moitas persoas que logo teñen demostrado con carreiras profesionales brillantes sin ter que renunciar a súa vida. Moitas veces a maneira de que as mulleres se accedan a un posto directivo é curioso, pero moitas veces é a única forma de crear a súa propia empresa, é dicir, adoptar ese rol como emprendedoras. A verdade é que neste momento sí que hai axudas que se dedican precisamente dentro das administracións a sacar adiante negocios como emprendedores, porque os homes moitas veces tamén se teñen que ver nesa situación, ante a situación económica actual e ante a situación laboral, pero moitas veces é a única maneira, e eu penso que sí, que é definitivo. De feito, se acaba de conformar aquí en Vigo unha asociación de mulleres empresarias, que supoño, me imagino que unha das principales funcións é unirse para tratar de facer colectivas as demandas particulares que seguro que moitas mulleres teñen a día de hoxe, de cara a sacar adiante os seus negocios, porque se é complicado sacar adiante unha familia compaxinándoa cun posto de traballo, compaxinándoa cun negocio como socio fundador ou como empresario, como emprendedor, que requiere, a verdade, moitísimo traballo, sobre todo nos primeiros anos, me imagino que será máis complicado, non? Non sei se manexades algo desta información. Eu sí que temos constatado, por exemplo, un problema que sí que se dá, que cando se presenta un proxecto ante unha entidade financiera, por exemplo, sí que vemos que as mulleres teñen máis problemas, por exemplo, para conseguir un aval que un home. Quizáis porque se sigue tendo a idea de que os proxectos máis grandes ou máis, seguindo un pouco tradicional, poden ter maiores garantías, con mellor proxectos que presentan moitas mulleres que ou son máis pequenos ou máis novidosos, pero sí que aí atopamos tamén diferenzas a hora de presentar os proxectos ante as entidades financeras para conseguir un aval, que tamén dificulta nos bancos, tal vez por pouca fe de cara que se hayan adiante, por o feito de que en algún momento o cabo do ano dos dous anos non se iban compaxinar as dúas cousas. Temos visto mulleres emprendedoras que se costou máis ou mellor buscar ese tipo de recursos, por eso, como decías, sí que de tal administración se potencia o emprendemento, porque ás veces é moi dificultoso poder emprendelo e compaxinalo logo cas túas responsabilidades tamén familiares. Pois consta, vos tamén en CIGA. Sí, bueno, nos traballamos principalmente con persoas asalariadas, pero bueno, o que é real é que sí que existe desde os poderes públicos unha promoción polo autoemprego importante, que supoño que, claro, tamén repercute no colectivo femenino, e repercute en que ese ánimo a emprego repercute en que a xente se anime a autoemprego. Pero tedes que notar esa fuga de persoas do mercado laboral que durante uns anos se atoparon no paro e finalmente... Claro, que a situación leva que eso tamén. Entón, pois, bueno, son mulleres que están preparadas. Moitas veces mulleres que saen da universidade preparadas e que non son capaces de acceder ao mercado laboral. Que despois hai moitos problemas tamén, que despois atopanse coa problemática, como decía a compañera e tal, porque iso tamén leva aos seus problemas. Entón, lóxicamente, hai empresas que siguen adiante e outras que a mitad da súa andadura teñen que pechar tamén. Entón, en todos os lados penso que hai unha problemática de axudas e de promover este tipo de actividades que non son as adecuadas tampouco. Se poden mellorar as políticas de conciliación da vida laboral e familiar?
É indispensable mellorar, porque digamos que está a base... As políticas, digo, que hai que decir as directrices... Hai que cambiar tamén o concepto, porque digamos que toda a promoción da corresponsabilidade que se está levando hoxe en día é baixo a cesión da... O sea, non é a multiplicación de dereitos, sino é a cesión de dereitos por parte da nai, non? E iso realmente non está fomentando a corresponsabilidade, porque eu como muller, por exemplo, os dereitos que como feministas nos conseguiu tantos anos conseguir, non creo que teñan que ir en detrimento para que podan conseguir os homens, que eu promovo e apoio que se consigan dereitos para eles, pero non a costa dos nosos. De feito, ese día, desde fai un par de anos, que nunha das reformas laborales, sí que se equiparou o dereito á lactación a homens e mulleres, e agora, hoxe en día, os homens, ainda que as mulleres non estesan traballando, pois teñen dereito a eles. E está ocasionando problemas e conflitos nas empresas á hora de disfrutarlo, e por primeira vez sí que vexo que o problema de conciliación pode, neste caso en concreto, pode adotar unha cara de home. E é no caso no que se considera un dereito individual dos propios homens, non unha cesión por parte das mulleres. Eu creo que ese é un exemplo do camiño que hai que seguir, é dicir, o problema, a corresponsabilidade vais asumir cando é un problema compartido e cando teñamos que loitar por os nosos dereitos, non porque tú me cedas os teus. Creo que hai que camiñar cara a permisos equiparados e individualizados, que eso é fundamental. Eu creo que neso sí que miramos moitas veces os países nórdicos, no caso da maternidade e da paternidade, pois é fundamental. E como decía antes Elena, no noso país, pois desgraciadamente, aprobase no ano 2011 o permiso paternidade, ampliación a 4 semanas, estamos no ano 2016, e seguese pospoñendo nos orzamentos xerais do Estado ano tras ano a súa ampliación. Entón, pois evidentemente, por ese camiño non vamos a ir ben. E despois as administracións públicas son as que teñen máis papel que sacar aquí, porque son as que teñen que poñer os orzamentos necesarios e visualizar toda a problemática que se xenera en tema da igualdade, que cada vez vamos máis en retroceso. Entón, pois, eles teñen que poñer bastante. Esperemos que este novo goberno, si se forma de unha vez, máis sensibilización nestes temas e podamos avanzar. Eu, desde logo, son bastante positiva, ainda que levo moitos anos e vexo que vamos paso a paso, hemos avanzado. Tamén hai que recoñecer que moitos dereitos que ora tiñemos antes non nos podíamos disfrutar, e polo tanto penso que esta loita vai chegando a un punto positivo, e creo que estamos todos, os sindicatos, organizacións feministas e demais, para promover e conseguir que a realidade a igualdade sea real. O sea, a trayectoria, a liña é ascendente, un pouco estancada dende o 2007-2008, sobre todo dende a crisis económica, pero unha cuestión económica ou unha cuestión política? Por exemplo, dicías, a verse agora co novo goberno que sai adiante, é unha cuestión política ou unha cuestión económica? A maternidade sigue se vivindo como un problema, e mentre a maternidade é un problema, isto non se vai a solucionar. É moi común que para un empresario ou unha empresa unha muller embarazada é un problema a varios niveis. Non pode mirar beneficios nesa situación cando sí que poden existir. A conciliación sigue frenando a nivel de... sigue frenando carreras profesionais de homens e de mulleres e de algún home, pero sigue frenando. Mentre isto siga pasando, pois non se avanza. Isto é un problema de cultura e un problema de políticas e un problema, sobre todo, de intención, que eu creo que falta moita intención. Non só cumplir coas directivas europeas que te están traspondo, senón ten intención de dicir non vamos a permitir que a maternidade sexa un problema, non vamos a permitir que unha conciliación sexa un motivo de frenar unha carreira profesional ou dun estancamento ou dun despido que siga ocorrendo e siguen se despedindo mulleres por efeito de estar embarazadas. Sí, pero falas, por exemplo, das directivas europeas. Europa está xogando en moitos aspectos, non somente neste, pero está xogando ese doble papel de ser ao mesmo tempo poli bueno ou poli malo. Por un lado, che incito e che invito a que fagas políticas de cara a igualdade salarial, a corregir a brecha salarial entre homens e mulleres, a incentivar a igualdade, a incentivar as políticas de conciliación da vida laboral e familiar, e por outro lado, a través da troika, che apreto, che impido as axudas, che invito aos recortes.
Un pouco esa doble vara de medir, ¿no? ese doble papel de poli bueno e de poli malo, non sei se sobre desigual. Sí, no, e aparte tampouco podemos perder de vista que algo que nós tamén sempre reivindicamos, que no ámbito da Unión Europea, mentre que os asuntos económicos se regulan a través de regulamentos, o que mellor dito, que son obrigatorios para todos os Estados membros, as cuestións de igualdade se seguen a regular a través de directivas, que teñen que ser transportas por cada Estado, pero que no caso de que non se transpoñan totalmente non teñen sancións. Entón, para nós, se está deixando o tema da igualdade nun ámbito que non se equipara a outros asuntos económicos e de cuestións supostamente trascendentais para os nosos países e que para nós, evidentemente, teñen que estar ao mesmo nivel. Entón, aí xa vemos un pouco tamén a importancia que se lle dá unhas cousas a outras e que nos reclamamos que se cambie tamén. Elena. Eu penso que as leyes a veces son contradictorias co desenrolo que levan, ¿no? Porque a verdad que se aprobaron moitas leyes, pero que ao final pues, non se aplican como tal. E por eso ese retroceso, porque o tema da dependencia é moi importante. E aí incluso se creaba emprego, que ahora iso xa desapareceu. Sí. A parte de que tens que atender os familiares e demais, e tens que deixar moitas veces o teu posto de traballo, pois entón estás en unha situación que nin estás cotizando, nin estás nada, ¿no? Que antes iso estaba recollido nunha lei, pero por iso mesmo que hai que volver atrás e volver a retomar todo aquilo que tiñamos por lei aplicada e que non se está facendo. Eu penso que iso é fundamental. A parte de desenrolar a lei de igualdade, de conciliación de vida laboral e familiar, o permiso de paternidade, todas esas cousas que están quedando atrás, hai que actualizarlas para poder chegar a igualdade, está claro. En Galicia estamos peor que no resto das comunidades autónomas de España. A nivel de... De políticas de... A nivel da lei de dependencia... Non da lei de dependencia. Digo porque, digamos que é un territorio que ten unha especial problemática e hai unha especial incidencia nos recortes e na desatención da aplicación desa propia lei, non? E digamos que no momento no que se iba a visibilizar e dar valor a esas persoas que están en casa cuidando desas persoas dependentes, pois dándolle opción a poder ter un salario, incluso unha cotización, eu creo que desde que entrou o goberno de Feijóo, unha das primeiras normas que impuso os equipos de valoración e de prestación de servicios foi que derivaran a atención a terceiras o cuidado desas persoas a terceiras persoas intentando evitar ese recoñecemento desas persoas que se estaban cuidando. Baixo paraugas do incentivo de que esas persoas nese tempo poderían buscar un emprego, que xa daquela empezaba a non existir. Sí, claro. Pero de cara ás políticas de igualdade, de equiparación da situación laboral, sobre todo entre homes e mulleres, está facendo algo en Galicia no goberno autonómico? Bueno, ahora sacaron a iniciativa do cheque que che dan ahora, ¿no? Por 100 euros que che dan. Bueno, pero ese cheque, digamos que é casi unha mala compensación dunha axuda que existía, que era a axuda fillo a cargo, que agora que cobra casi ninguén. O cheque bebé... Sí. Que se lles daba ás persoas por cuidado de fillo menores de 3 anos, que antes era para as rendas menores a 22.000 euros, e ahora para as persoas que non presentan a declaración da renda. Bueno, pero que non, que a puseron ahora, entón, pues bueno, parece ser que está marcando... Pero hubo un freno a nivel de creación de servicios, de garderías... En ano electoral, Elena, en ano electoral, Por eso algo teñen que sacar, pero vamos... De feito, mira, de feito, sin ir máis longe, hai unha lei galega do Traballo e Igualdade das Mulleres de Galicia e esa lei existe, esa lei está ben, non se chegou a aplicar nunca, ni na Administración Pública. A Administración Pública galega non ten pares de igualdade. Non os ten nin negociados nin aplicados. E hai algunha administración local que a instancia de Inspección de Traballo como a de Vigo está empezando a negociálo, ou a Deputación, en este ano, cando tiñan que telo feito desde o ano 2007, pero a propia administración non ten... E que o que di a lei? A lei obriga a que as administracións públicas tamén teñan planes de igualdade. Me quedo como un... Cara de emoticono. Nin protocolos de actuación... Para poder negociarlo, sino nin por eses. Bueno, pero parece máis fácil a nivel das administracións públicas negociar todo este tipo de reivindicacións que a nivel das empresas privadas, non? Seguro que vos o sabedes mellor que a min. Que é máis complicado a nivel da empresa pública, eh? Sí? Máis complicado? Eu creo que sí. Sí? Bueno, de feito, temos... Pero sempre o Concello de Vigo, o Concello de Vigo empezou a negociación este ano, ainda. Este ano, bueno, está empezando a negociación do plan de igualdade este ano.
o propio Concello de Vigo. ¿Es máis fácil negociar con un empresario que con un político? Bueno, nos mayoritariamente no, vamos a empresas privadas. Sí, porque no, el ámbito público no está, no está aplicando. No se está haciendo. No está aplicando. Bueno, sin embargo, os sindicatos das administracións públicas, e falo polo menos dado o Concello de Vigo, que é a moi cercana a nos, o penso que teñen máis facilidades de cara a facer reivindicación, sobre todo por iso, polo feito de que teñen un político ao frente e non a un empresario, que sempre un empresario ten un papel máis blindado de cara aos medios, bueno, un papel no que é a súa propia responsabilidade, se quere atendelo ou non, se lle importa que estean protestando os traballadores a porta ou non, dentro logo a un político sí que lle importa, a todos, sin excepción, ter unha protesta na porta do Concello, na porta da Diputación, na porta da Xunta de Galicia, etcétera, etcétera, a todos, no, penso que non hai excepción niso, penso que eso ten que ser unha baza a favor dos sindicatos, ¿no? Para, bueno, polo menos sacar adiante esas reivindicacións. Se visualiza máis problemática nas empresas privadas que nas públicas, está claro, porque de feito pois as folgas e os conflitos laborais pois se miran dentro dese ámbito, ¿no? Non miras no concello, pois é raro que haxa unha folga, xa fai moitos anos que non hai ningún tipo de folgas de nada. Eu penso que é máis fácil chegar a acordos, claro, pero non sei, pois será polo político, será tamén polos axentes sociais, e todo dependerá de varias cousas, non é dunha sola, non? Eu penso que o empresario estar a negociar con ele tamén é complexo, non vayas a pensar, bueno, que é fácil. Esperemos que o saquen adiante, que dende logo as administracións, o que sí que está claro, é que teñen que xogar un papel clave de cara a dar exemplo, de cara a trasladar un... pois ese tipo de políticas que moitas veces no atril os políticos les gusta moito falar delas, de políticas de igualdade, de políticas de xeración de emprego, etcétera, etcétera, e logo nas súas administracións que les xestionan moitas veces se fai moito máis complicado. Moitísimas grazas, Esther, Mónica, Elena, moitísimas grazas as tres por acompañarnos, por darnos os vosos puntos de vista sobre un tema tan delicado ao mesmo tempo e do que seguro que por desgraza seguiremos tendo que falar nos próximos anos. Bueno, pues nada, moitísimas grazas e moita sorte. Gracias a ti. A vostedes, moitísimas grazas tamén. Un saúdo, nos vemos dentro de 7 días. Penso que xa co pleno municipal do Concello de Vigo, non estou moi seguro. Os sabremos dentro de 7 días. En Vigo Debate, en Localia Vigo. Un saúdo.